Grupo Parlamentario do Bloque Nacionalista Galego ten a palabra a señora Paz Franco para o posicionamento da emenda. Grazas, señora presidenta. Eu estou un pouco sorprendida porque o Partido Popular, unha empresa moi relevante, non vou repetir todo o que dixemos acerca da importancia que ten esta empresa non só para as persoas que directamente viven dela, sino para o conxunto da comarca de Ferrolterra, ten unha situación terrible e o Partido Popular ven aquí a decirnos que lle presta todo o apoio, respaldo e comprensión, pero eu, efectivamente, de apoio, respaldo e comprensión non se vive, nin se come, nin as persoas directamente afectadas, nin a comarca. Eu antes calificaba a política enerxética do Partido Popular de chapuza e de improvisación, pero é que agora teño que engadirlle algo máis, porque o propio portavoz do Partido Popular di que hai unha norma, unha orde ministerial que se presta a diversas interpretacións. Polo tanto, ademais, instalan vostedes non só o sector enerxético, sino o sector industrial na máis absoluta inseguridade xurídica. Mire, eu non sei como hai que interpretar a norma. Eu o que lle digo é que en virtude da orde ministerial IET 2804/2012 poderán acollerse ao servicio de interrumpibilidade aquelas consumidores que teñan unha potencia contratada de máis de 100.000 kilovatios e que terán un desconto de 35 euros por megavatio hora. E que esa orde prevía, porque o prevía así a Comisión Nacional de Enerxía, que aquelas empresas que estuveran nun rango de un torno a un 10% menos de consumo, lles ia interesar aumentar o consumo para poder acollerse a esa norma, porque lles iba a compensar en termos económicos. E, de feito, a Comisión cifraba en 29 os suministros que se iban a incrementar para acollerse a esta norma e, efectivamente, foi así. Entre eles, a empresa competidora de Megasa, Celsa de Cataluña. Pero Megasa non se pode, en ningún caso, acoller a esa norma porque ten 85.000 kilovatios hora de consumo. Por iso, señoras e señores do Partido Popular, vostedes ven aquí a decir que queren garantir o futuro de Megasa, pois a única forma humana e legalmente coa orde que temos agora mesmo de garantir o futuro de Megasa é cambiando a orde e establecendo o tope no canto de 100.000 kilovatios hora en 75.000, no canto de 100.000 kilovatios en 75.000 kilovatios. E miren, aquí non hai obstáculos de tipo burocrático, nin técnico, nin tecnocrático. Aquí non ten que decir nada a Comisión da Competencia nin o señor Almunia. Non teñen disculpa nin de Almunias, nin de Zapateros. Só depende da decisión política do Partido Popular de cambiar ou non cambiar a orde. Só depende do peso político que queira e teña capacidade de exercer o señor Núñez Feijóo para obligar o Ministerio a que cambie esta norma. Porque, miren, a cuestión do déficit tarifario está moi manido, porque vostedes, para todo o que fan no ámbito do sector enerxético, botan man do déficit tarifario. Modificaron o sistema enerxético a través do decreto 13/2012 e posteriormente no 1/2013, a través do cal puxeron en perigo a industria das renováveis no noso país, teóricamente para reducir o déficit tarifario, e desde que se aprobaron estas normas aumentouse no primeiro semestre deste ano dunha forma brutal o déficit tarifario. Polo tanto, non hai disculpa. O Partido Popular ten que decidir se quere ou non apoiar a Megasa. E se quere apoiar a continuidade de Megasa, a única solución posível a día de hoxe é modificar esta orde ministerial, establecendo o límite nos 75.000 kilovatios. E, desde logo, señores do Partido Popular, teño que decirlle que a emenda que vostedes formulan, que simplemente di que queren solicitar ao Estado que se aplique a orde ministerial. Non, é que se aplica a orde ministerial no termos, no que está redactada e escrita máis alá de interpretación, Megasa non pode acollerse ao réxime a tarifa de interrumpibilidade e, polo tanto, non pode competir coas empresas que non hai no resto do Estado no seu ámbito, como é o caso de Celsa. E, polo tanto, estamos sometendo os seus traballadores e ao conxunto da comarca a un claro perigo de que peche
ou mesmo de que se deslocalice e leve a súa produción a Portugal, porque non é un problema de que a empresa sexa inviable, é un problema de exceso de costes imputables aos costes enerxéticos que farían inviable o seu futuro aquí, pero que seguramente en Maía e en Lisboa terían posibilidades de futuro, o cal non só é malo para os traballadores, senón, como se dixo aquí, para o conxunto da comarca de Ferrolterra, para a súa actividade portuaria e para o conxunto da actividade económica nesa comarca. Mais nada, moitas gracias. Moitas gracias, señora Paz. Señora Sestadio, para posicionarse sobre as enmendas. Sí,